Veño a falarvos hoxe das dúas últimas obras que publiquei. Son dúas pezas teatrais para público infantil e xuvenil, que é o que acostumo escribir. Elixín falarvos destas dúas obras que teño publicadas na editorial Galaxia, na colección Árbore, porque teñen dúas cousas en común. As dúas as ambientei ou collín para facelas pois o acervo cultural que todos os lectores podemos ter, non? A primeira, que é A formiga fora do carreiro, trata da fábula da chicharra e a formiga que todos coñecemos, non? E entón a protagonista é esa formiguiña. É unha formiguiña que non ten nome, que se sae de repente do carreiro porque está farta de estar todo o día para adiante, para atrás, para adiante, buscando a comida e traballando, basicamente. E logo, a outra tamén se basea no conto da Bela Dormente, por todos coñecido, non? E a partir de aí, pois, eu cambiei o conto ao meu antollo para transmitir, pois, a mensaxe que eu quería. No caso das dúas, aínda que van por derroteiros distintos despois, partindo da base de a liberdade de elección. A liberdade de elección, pois, non hai idade temperá, sobre todo para as nenas, que moitas veces vense forzadas pola familia e por a sociedade que as leva pois a tomar unhas determinadas eleccións na súa vida. Entón, isto é como unha reivindicación a que cada unha delas debe pois elixir o que lle apetece, o que lle pide o corazón, facer o que queira, non? Sin estar estipulado por ninguén. Vouvos ler, aínda que me resulta difícil pois ler teatro e transformarme nunha personaxe, noutra personaxe, vouvos ler o principio da formiga fora do carreiro, que comeza nunha fraga, chamada Fraga dos Altos Carballos, que deberíamos ter moitas por Galiza, non as temos, na que eu xa ambientei outras obras de teatro. Entón, imaginadevos nesa fraga, onde poden estar todos os veciños do noso mundo, non? Hai pequerrechiños, onde está unha formiga. A formiga aparece, deixa o seu carreiro, salta no medio desa fraga, onde está unha araña que está tecendo a súa arañeira e está cantando, entretida o seu, non? Léovos. Ela está cantando mentres tece. Punto do dereito, punto do revés, esperando a que caia unha mosca aos meus pés, unha mosca ben gorda, unha mosca repoluda, que a miña arañeira encha de fartura. Punto do dereito, punto do... A araña interrompe o seu cantar, porque a sorprende unha formiga que dun chouto chega á escena. A formiga vai cunha pequena maletiña de madeira e berra a alguén que deixou atrás. Que non, que vos digo que non, que xa tiven bastante, non quero saber máis de vos. Quero ver mundo, viaxar, coñecer xente nova, vivir experiencias. E vós, deberíades facer o mesmo, facédeme caso, que non creo que sexa bo andar todo o día no carreiro, de diante para atrás, de atrás para adiante, de diante para atrás, de atrás... Tose a araña. Sobresaltada, a formiga mira cara a ela. Quen é vostede? Eu, son eu. Aquí quen debería presentarse primeiro es ti, que acabas de interromper a paz da miña fraga cos teus berros de tola. Ai, vostede perdoe, miña señora, non quería molestala, pero estábame despedindo das miñas irmás. Xa se ve que vos levades ben na familia. Foi unha despedida moi afectuosa, sí. Non se equivoque comigo, eu querolles ben ás miñas irmás. Xa, menos mal. Falolles así polo seu ben, por verse expertan dunha vez e se dan conta que o traballo que fan non é vida. Psicoloxía inversa, vaya. Que? Nada, nena, nada. Que me estabas contando o teu traballo, das túas irmás, iso non é traballo nin nada. Todo o día no carreiro, carrexando comida, do formigueiro ata comida, da comida ata o formigueiro, e volta ao carreiro. Todos os días a mesma solfa, todos os días a mesma rutina. Deduzo, polo que me dis, que és unha formiga. Ai, sí, disculpe, que maleducada, se aínda non me presentei. Vai cara a araña a darlle unha pata. A araña ergue, estendendo a súa rede con cara de larpeira, mais polo medio métese unha mosca zoadora e dille: non, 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 non te debes achegar, sí, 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 que te quere papar.
E aí, coa aparición da mosca, deixo esta peza teatral. Ben, ás veces, quería dicirvos que ás veces, aínda que decidamos elixir o noso destino, é moi difícil, porque como lle pasou esta formiguiña, son moitos os que nos van aconsellando, e aquí a formiga saiu, vai secar a fraga, e son moitos os personaxes, desde as irmáns Pulguini, a mosca, a iruga, a bolboreta, que van pasando pola fraga e vanlle dando consellos. Cada un dille o que considera para sí que debería ser o seu destino, pero a formiga ten que atopalo por ela mesma. Esa, pois, de alguna maneira, a mensaxe que quería eu enviar con esta obriña de teatro. E agora pasa outra que tamén quere plantexar o mesmo, non? A liberdade de elección, que é Dormente, que a última que publiquei foi en febreiro deste ano, na editorial Galaxia, para máis de 12 anos, e estou moi contenta con ela. Bueno, a formiga do 18 e vai pola cuarta edición, e esta Dormente, pois así, a primeira foi en xaneiro e a segunda xa chegou en maio. Cousa que me satisface moito, porque é moi difícil publicar teatro, e teatro infantil ainda máis, que unha peza de teatro se reedite constantemente, é algo que me satisface moito, non? Entón, Dormente plantexanos a idea de que a vela adormecida non está dormida porque fose vítima de ningún meigallo, nin que viñese a malévola aí a enfeitizala, que tivese que vir un príncipe azul a bicala, porque vamos a ver, pensad un pouco, un príncipe azul a bicar a unha moza que está dormida sin o seu consentimento, eu iso non o vexo normal, que de repente chegue un príncipe por moi azul que sexa e que che dé un bico e que teñas que despertar. Entón, por que estará dormida esta persoa? Ela ten unha compañeira, que é a amiga de toda a vida, que se chama Branca, que non deixa de ser outra que Branca de Neve, porque esta xente así vive toda xunta neste mundo de fantasía, non? Entón, a Branca de Neve está un pouco farta de que a súa mellor amiga este dormida. Ela, de todos os xeitos, non deixou de visitala todos os días. Nun momento dado, que quedan soas, marcha o rei e a raíña, Branca falalle a Dormente do seguinte xeito. Di, queda Branca soas con Dormente, observa ao redor, dá unhas voltas e cando está segura de que ninguén a ve, xa podes abrir os ollos, marcharon teus pais e podes deixar de finxir. Que? Non dis nada? A mí non me enganas, sei que estás finxindo, pero a min non me enganas, amiga, eu ben sei porque te fas a dormida. Dormente ronca e cambia de postura. Pasas de min? Pasa, mais xa son a única amiga que che queda, e a este paso vou deixar de selo. Que pensas? Que sea a única que ten problemas? Non, amiguilla, non. Eu teño máis problemas que a ti. Que aínda onte oín, como a miña madrastra lle dicía a meu pai, que quería meterme nun internado de 7 ananos que hai no medio do monte. Oiche, un internado. Un anano ensina a bordar, outro a coser, outro a limpar a baixela, outro a fregar, outro a pasar o ferro, outro a facer a comida e outro a zurcir as medias. 7. Vou fuxir do castelo e non vou volver nunca máis. E ti, se foses lista, habías de ir comigo. Que? Esperta dunha vez e fuxe comigo. As cousas andan mal por aquí, andan mal de veras. Eu non teño gana de aguantar todo isto soa. Quérenme casar, sabes? Quérenme casar cun tipo que ni siquiera coñezo. A ti pareceche normal? A min non. Eu quero ver mundo. Non quero casar. Eu sei que quedaches dormida a mantenta por non ter que escoller marido, mas esa non é maneira. Hai que fuxir. Ven canda min, esperta e ven canda min, que eu te vou axudar. Habemos ser as dúas unhas fuxitivas e ninguén nos vai a topar nunca máis. Dormente revólvese. Non dis nada, pois aí te quedas. Eu xa me fartei de esperarte. Vinche dar a última oportunidade. Se te empeñas en seguir dormida, alá ti. Non pensarás que creo a parvada esa de que Malévola te deixou dormida con esconxuro. Esconxuros a min, Andrómenas, contos de vella. Vaise. Cando ela sae, vela, e aí volo deixo. A ver que fai vela cando ela sae. E como se soluciona todo isto. Decirvos que
hai dous detectives contratados polo rei, o pai de Dormente, para que averigüen cal é a causa. Isto é unha homenaxe pois, a Agatha Christie, porque a min gustame moito as obras de Agatha Christie, e quixenlle facer unha especie de homenaxe con estes dous detectives contratados polo rei para que investigasen por que a súa filla está dormida. Ao final, como nas novelas de Agatha Christie, pois xúntanos a todos no Salón Real e un por un van facéndolle preguntas a todos os sospeitosos de ser os causantes do adormecemento ese de Bella, e todos se van descubrindo e ao final pois todos son un pouquiño culpables. En resumidas contas, eu espero que vos atraesen estas dúas obras, e están pensadas para ser interpretadas por nenos e nenas, porque para min, o teatro está moi ben que sexa publicado, pero tamén é importante que sexa lido. Nos institutos ou nos colexios dá moito xogo as obras que podemos facer delas unha lectura compartida e traballar con elas na aula, que cada rapaz ou rapaza faga un papel, dá pé a traballar a lectura, a que les se involucren na actividade, pois non é tan íntimo como a lectura dunha novela ou dun poema que poidas facer ti na casa. Entón, pois, para min, traballar co teatro nas aulas é fundamental, e creo que por iso me dedico ao teatro. Moitas grazas.